Grazas por vir as compañeiras da Nubeira e do Faísca. Por parte da Nubeira temos a Javi e a Marta, logo por parte da Revolta temos a Diego. Eu tamén son membro da Revolta actualmente e vou intentar dinamizar un pouco o debate da mesa redonda. Non queremos que sexa unha chapa dos poñentes cara ao público, ao público. Aquí hai militantes, actuales militantes e xente que militou en espacios sociais. Tamén estaría ben que houbera unha sinergia, e compartir ideas e que avancemos todo, e que non sexa tan... Bueno, pues é unha chapa, por parte da poñencia hacia o resto. Polo país que veñeron Sergio e Lea, perdón, xente que collo o Faísca novo, xa non necesaria militancia, tamén sería interesante coñecernos e bueno, ver que podemos tecer. Eu iso teño aquí un guión, pero a idea é que cada persoa que quera falar ou soltar cualquier comentario que faga, vale? Para empezar, queríamos facer unha presentación dos espacios. Non sei se o quero comentar ti, se estás con... Sí, bueno, eu son militante da Revolta desde hai bastante tempo e, bueno, primeiro, obrigado a todos por estar aquí. Hai 22 anos que abriu este espazo, con cambio de local incluído, e parecemos interesante para este 22 aniversario traer os centros sociais que hai actualmente en Vigo, falar un pouco e debater entre todas, porque creo que casi todas estamos aquí, participamos algunha vez, pois centros sociais que foron abrindo e pechando ao longo da Galiza, en Vigo, non sei, debeu haber como 7 ou 8 centros sociais distintos en distintas épocas. Penso que é interesante, por exemplo, o relevo xeracional que pode haber no Faísca, que aquí, por exemplo, sí que o botamos un pouco en falta, o Centro Social da Nubeira que acaba de abrir, teñen, penso que todo un abanico de posibilidades que é moi interesante, entón, que nos conten un pouco tamén eles e... Bueno, graciñas polo convite. Moi agradecidas, a verdade, porque somos como as pequenas bebechiñas dos centros sociais agora. Moi ilusionadas, porque en realidade comezamos este proceso de a ver se abría un espazo hai un ano. A verdade é que está indo todo super rápido, estáse xuntando un montón de xente, pois, como decías, con unha amalgama moi diversa e de diferentes idades e situacións, entón nos está a parecer bastante interesante. Tamén estamos nun proceso como de definirnos un pouco máis, ver como organizarnos, estamos con un proceso de traballo que por eso tamén nos ven moi ben estas xuntanzas para coñecer todas as realidades desde dentro tamén e que tens así. Sí, non sei, creo que temos unha peculiaridade de como nos construímos, porque, claro, o partir de cero, pois a primeira idea foi facer unha asamblea aberta para testear, a ver a posibilidade se quizás se podería abrir un centro social. E iso fixo que a xente que conformamos o grupo motor ou daquela primeira asamblea, a xente que quedamos e a xente que se foi metendo logo, fora bastante heteroxénea, tanto en cultura política como en posicionamentos políticos como en cultura asamblearia. E iso fixo que algunhas cousas fosen un pouco máis a modo, pero tamén fixo que fixo sairnos un pouco das rixideces que quizás poderíamos ter e creo que iso vai facer algo que saia algo interesante. Creo que nos miramos moito neses momentos, polo menos tamén pola nosa propia historia persoal, a Cova dos Ratos, que era un sitio, para nós, polo menos naquele momento, dos espacios tamén da parte da Revolta e de Faísca, de referencia que tamén se botou en falta, como aquí. Os compartidos, non se quere decir un pouco como funcionades, como está actualmente os centros sociais. Hola, que tal a todas? Bueno, non somos como a nova xeración que entrou agora, bueno, somos 2 persoas, hai algunhas máis, e aí temos a 2 persoas que xa levaban bastante máis tempo que nós, pero non se deron a palabra hoxe.
E nada, nos metimos un grupo grande, que xa éramos un grupo de amizade, e empezou como a unirse máis xente, con diversas necesidades, e un pouco o que queríamos hoxe era como escoitarnos, saber en que punto estamos, que queremos, que buscamos, como nos podemos enriquecer unhas a outras, digamos. E non sei se tedes algunha dúbida, supoño que a Faísca xa coñecedes bastante xente, non? E, bueno, somos un grupete grande, estamos traballando en que volva a retomarse, porque todavía pois estades vos e está a xente, axudándonos un montón a xente que levando ao principio, pero facía falta pois xente nova para tirar un pouco tamén, porque unha se cansa, non? E aquí estamos. Bueno, se queréis podemos pasar a unha cuestión que teño aquí apuntada, que sería que lectura facemos dos colectivos migrantes que militamos nos centros sociais e se é relevo xeracional, non? Porque, bueno, eu personalmente sí que como últimamente no ámbito militante notábamos con unha falta de relevo xeracional, non? E en Vigo de repente como que apareceu a Nubeira e temos unha... Nos sentamos con elas desde a revolta para coñecernos, porque nos pensamos, como non podemos coñecernos? Que curioso, non? O sea, Vigo non é tan grande como para que non coñezamos quen forma parte dese proxecto, aparte nas fotos salen decenas de persoas, non sei, era rarísimo. E nos citamos, nos coñecimos, perfecto, o sea, genial. E por parte do país tampouco o mismo, actualmente, vaya. O sea, cando nos coñecimos foi, que raro que nos hubiéramos coincidido, non? Como vedes vos o tema do relevo xeracional? Aquí na revolta, por exemplo, que se entramos xente nova, pero xente que sabe, temos un percorrido o que temos unha idade, non somos, sabe, non sei. Pois... Sí, nos creo, o sea, que a inmensa maioría do grupo motor da Nubeira, ainda que non todo, somos todos e todas nacidas nos comezos dos anos 90. E iso, como dicía antes, da heteroxeneidade tamén fixo de asambleas bastante frescas, creo. Entón non temos esa idea de relevo xeracional. Se cadra, somos parte do relevo xeracional da cultura militante ou asamblearia da revolta, do Faísca ou da Cova dos Ratos, pero que fructifica ou florece noutro espacio, non? Pero ao final somos herdeiros tamén de todo iso. Eu opino que sí que é certo que notase, non? Porque dos 90, non? Ata aquí, como 30 para arriba, sí que hai máis abundancia, pero para mí a clave aquí agora é tamén como chegar a xente de 20, que creo que non hai tanto, dame a sensación, opinión personal. Entón, claro, pois non sei se porque a pandemia seguro tivo que ver, non? Eso de pecharnos, volver a sair, ou unha xeración aí que quedou pillada que probablemente sexa como cuestión de intentar achegala. O sea, creo que aí sí que hai un traballo que é difícil e que creo que deberíamos chegar. Pero sí que de 30 para arriba penso que sí que a xente está con folgos e logo pois a xente militante moita máis idade está dando callo sempre aí, parece, entón iso é de agradecer. Pero bueno, sí. Vos que seríades parte dese relevo xeracional que tanto... Foi que idade en xeral? Eu teño 26. Entre 25 e 30 e pouco, o relevo novo, vai. Sí que é certo que, bon, nós na Faísca sí que hai bastante xente nova que nunca estivo en centros sociais. Eu, por exemplo, en plan, non sabía que era un centro social hasta o ano pasado. Eu creo que pasa moito na miña xeración e nas anteriores que non sabemos que é un centro social, nin temos ni siquiera a cultura dun centro social. Eu creo que temos que abrirnos paso aí nas novas xeracións un pouco e darnos a coñecer e dar as posibilidades dos espazos. Porque, a ver, eu o que estive vivindo estes meses, eu creo que é unha experiencia moi bonita e moi boa e necesaria para a sociedade en xeral. E logo tamén, sí que é certo que é importante o tema do relevo xeracional, pero eu creo que tamén é importante manter a xente durante toda a vida. En plan,
Non creo que en plan, por exemplo, Antón Carmen foi moi guai que virades o outro día tivemos unha peli sobre os incels, viñeron así, non sei, pareceme guai, creo que iso tamén é importante xa non preguntarse, que tamén, porque moitas veces, por exemplo, xente do Faica sí que está moi queimado, así, pero tamén é interesante chegar ao punto de que esa xente non se queime. Bueno, iso. Eu sí que desde a revolta, por exemplo, bueno, eu, Xulxo, así, somos o último relevo generacional. Mais ou menos somos da mesma quinta. E eu que sí que vexo é eso, non somos quen, e en xeral nos pasa movimentos sociais, non sei se é a sociedade máis individualista, penso que a COVID tuvo que ver, pero xa viña de antes. Non somos quen de conectar, de falar nas mesmas chaves que a xente nova. Non sabería poñer un rango de idade, pero funcionan de outro xeito que nós non somos capaces de... Incluso como utilizamos as redes sociais, nós antes colgábamos cartéis na parede, nos colgamos no Instagram, pero claro, non estamos cos tempos, eu penso, ou cos tempos da xente nova. Incluso, o relevo xeracional agora no Faísca está guai, pero sigue sendo, para min, xente máis... Sí, non claro. E, bueno, me parece interesante tamén o que comentaba do descoñecemento dos centros sociais. Ao final, nós temos un funcionamento diario e tal, pero como nos coñecen desde fora, que coñecemento hai na sociedade en xeral, ou incluso en ambientes máis politizados do que é un centro social, como funciona, igual tamén aí habería que facer unha labora de, non sei, difusión, non sei, claro. Sí, tamén as novas xeracións, eu creo que tal e como está o panorama, teñen unha educación, unha cultura e unhas vivencias que están moi achegadas a ese novo mundo de en verdade, non estou tan mal. Nos vimos dunha educación por parte das nosos nais, dos nosos pais, avós, que viviron cousas, pois, digamos, igual máis drásticas e que sí que nos achega un pouco máis a esa necesidade de cambiarse a todos. E isto é como un acomodamento, un acomodo... E, bueno, tamén dicía antes María, que tamén a xente nova estamos con uns curros, unhas condicións laborais, pero é bastante precarios. E iso queima moito tamén. Pero, como se cambia? Pero tamén o que comentaxes agora o tema da imaxe que ten os centros sociais, eu creo que é un labor importante a ter en conta porque eu xa tiven como non problemas en verdade con xente a propoñerlle proxectos porque literalmente, cito, centros sociais son sitios onde a xente fuma porros e bebe alcohol. Pero bastante xente. Non acaba de entender por que, de verdade. Como nos percibe o resto da sociedade. Sí. Si, despois eu eso, a ver, a militancia de toda a vida e, joder, aquí na revolta sí que se ve xente que, pois, nestes 22 anos estuvo presente en distintas etapas, tuveron fillos, casaron, marcharon a traballar fora, volveron, e ao final eu penso que unha das claves é somos como unha gran familia. Ao final hai un sentimento de pertenza, de como, non sei, ao final vanse tecendo lazos persoais que van máis alá da militancia e eu penso que hai moito socio da revolta que o ten como un referente, un espazo o que pode voltar cando quera, no que vai estar cómodo, no que pode chegar, non coñecer a ninguén, pero vai estar nun ambiente cómodo para él ou ela. Entón, ese cuidarnos entre todos, non sei, tamén a ver, aquí ao final os golpes a veces te fan máis forte e pois os rexistros que houbo, ao final a represión e o Estado intentando poñerche as cousas difíciles tamén fai que ese rollo de protexerse, non sei. Quero dicir, en base a
como poden continuar no centro social os 18 anos que leva o país, 20, perdón. 22, e eu espero que a Nubeira, por lo menos, siga por aí, por ese camino. Eu creo que ademais como que tampouco podemos ser alleas a como está o mundo, o sea, nin Galiza, nin Vigo concretamente. A peña que sabe disto fala como que estamos nun ciclo contrarrevolucionario, polo menos de decadencia, ¿no? O sea, a nivel político nas bases sociais. E creo que un pouco dende aí tamén nacemos nós como empezar a construir algo de esperanza ou algo de militancia alegre, ¿no? Como o libro ese, e prepararnos para que veña, ¿no? Porque veñen uns tempos nos que parece que vai a precisarse, polo menos dende a esquerda, posicións polo menos fortes ou duras, para cando volva a aprenderse, como cando volva a aparecer outra faísca, ¿no? E que se volva a aprender. Creo que o que pasou no... O sea, estamos na resaca do que pasou no 15M e no que pasou nas prazas. E iso, eu entendo, polo menos explica un pouco esa desazón, esa desesperanza da xente máis nova, non? Dos que están agora nos 16 ata os 20 e poucos. E tamén os datos vense, non? Todos os rapaces homes novos son os votantes predilectos da ultradereita. Creo que eso explica en parte esa situación. Sí, e bueno, ten que ver tamén que o mellor tenemos que trasladar a idea de temos que volver a xuntarnos, porque é necesario xuntarse en espazos para compartir estas cousas, para, bueno, pois, para facernos fortes. En realidad, por eso son super necesarios os centros sociais. E entender que é un espazo de minorías e transgresor e que pasan cousas importantes. Entón, claro, quizás é o traballo ese, non? De cara fora de trasladar esa idea. Sí, esperanzadora total, porque tamén é super necesario. Relacionado con esto, había unha cuestión que aportaron as compañeiras para mañá, que era si valorábamos que os espacios eran diversos, ¿no? Si construíamos a que outras identidades habitaran este espacio, se sentiran cómodas. Eu creo que aí temos moito que traballar e moito que aprender. Non sei, no seu caso, por exemplo. Claro que nos, como estamos vendo, se están xuntando muitísimas. Por si a idea que, por non dende un inicio, non? Porque digamos, en todo este proceso, chocamos varias veces por intentar, non? Falamos de definirnos xa moi cedo como colectivo, xa confundimos un pouco eso, en vez de centrarnos, non? Como en conformar o espazo, non? Que saía adiante. É unha cousa que o paramos, en realidade, porque isto nos iba como a parar, non? En todo o proceso, e nos queríamos abrir o centro social e logo construir dende ali. Entón, bueno, sí que creo que no noso caso hai moita xente diversa, non? Porque se está dando caso, non puxemos límites moi, porque non tivemos tempo, queríamos tomarlo con calma, facelo dentro do espazo, entón agora mesmo, pois creemos que sí que hai xente máis diversa, mellor que noutros lugares, pero bueno, eso tamén hai que estar aí e hai que bueno, tocará tamén, non? Haberá debates e toda esta historia, pero bueno, creo que é difícil, non? Contar con diversidade, non? Porque ao final sempre vamos tirando, intentamos estar con outra xente que, bueno, que é complicado. Perdón, antes de que intervengas, Maribel, collede o micro por si para no, por aí podo falar alto, Tú sí, Maribel, de ti. En todo caso, como estades a falar dos jóvenes, pois non falarei eu, Entón, creo que claro que a diversidade temos que ter en conta, pero eu continuo a falar do mesmo, a voz femenina. Quero decir que aunque o temos na nosa conciencia, a sociedade, os partidos, esperemos que imos cambiando, pero todavía a voz dos liderazgos
máis fortes é a voz masculina. Entón, claro que temos que abrirnos a diversidade, pero tamén a aceptar as mulleres, non só aceptar, perdón, que están aceptadas, estamos aceptadas, sino a dar alternativas en unha conversación. Para, ti que pensas? É dicir, facer esa inclusión de unha maneira que nos sintamos. E pasa o mesmo con a edade, Falo deso, pero, por exemplo, a maneira de falar. Eu sempre fui moi nerviosa. E agora teño que falar lento porque non me va a neurona, o sea. Entón, bueno, eso tamén é diversidade. Eso te quería apuntar. Gracias. Eu, a verdade, teño que dicir que cando li a pregunta non a entendí exactamente 100%. En plan, entendo, pero me parece moi amplio. Porque, evidentemente, a inclusión hai bastante variedade en Faísca, eu creo. Bueno, moi a favor do discurso que acabas de dar. Pero tamén hai a xente a que non acolles. Ni me colle. E é complicado chegar a ese punto no que todo o mundo este de acordo en a quen acolles, a quen non acolles. Todo o mundo pode estar dentro? Na miña opinión, non. Pero moita xente. E si tamén ser un pouco flexibles nalgúns casos. Boa, pero que é moi ambiguo todo o que acabo de dicir. María, que foi aquí? Eu creo que a Teresa María, pregunta porque foi a... iba máis... No, pero claro, eu tampouco entendí moi ben que Pois no, pero sí que me parece interesante, claro. sí que me parece interesante reflexioné sobre a pregunta e dixo, bueno, a ver que carallo respondo aquí. Sí que moitas veces, eso, como nos ven desde fora, hai certos colectivos, certas, pois eso, dentro da diversidade da sociedade, que poden ver na revolta, neste caso, como un espazo agresivo ou non cómodo, non inclusivo, non... que moitas veces é culpa nosa, tamén é difícil, penso eu, eso, adaptarte moitas veces aos tempos. Non sei, María, se nos... A pregunta iba máis dirixida como que iba máis dirixida a que pasa, pois, por exemplo, con identidades como as persoas migrantes, o sea, como algo ten que pasar, non? E penso que é moi interesante que igual nesta cuestión que eu penso que sí que é transversal aos tres centros sociais que estamos aquí hoxe reunidas, que é o tema de que pasa, en plan, que estamos facendo que xente migrante non se acerca aquí, que estamos facendo que a peña que está realmente en situacións de prácticamente de exclusión social, non? En plan, por que as putas non se chegan por aquí, porque a xente extremadamente pobre que pode estar en situación ou de rúa ou prácticamente de rúa non se achega aos centros sociais. Como creo que hai aquí unha parte moi importante de construción e de construción que non estamos facendo ou non estamos poñendo de primeira na lista de to-do list, sabes? Porque, bueno, ao final somos todas unhas blanquitas e temos as nosas prioridades sempre por riba, non? Entón, creo que, personalmente, como me preguntaba, como si esto se plantexou nos outros centros sociais, porque na revolta sí que se está comenzando a plantexar e a ver como facer, pues, por exemplo, no caso das identidades das persoas trans e de outras identidades pertencentes á colectiva LGTB. E, bueno, pues, como afrontabades vos esto, sabes? Si se dá si sae esta cuestión nas vosas asambleas, si tedes ideas de como afrontalo, de por onde podemos empezar. Sí, eu quería dicir algo, pero se querías falar por aí antes, está aí un micro. A ti non escoita ben, non? Sí, non te escoito. Vale, non pasa nada. Nada, o sea, que eu creo que a pregunta é super pertinente e eu ia facela tamén. O sea, eu creo que porque non hai relevo xeracional en moitos casos é por moitos motivos polos que a xente, como a mí, deixou de militar en certos espazos. Unha persoa que ten todos os privilegios do mundo e é porque existe unha idea moi rígida do que é ser militante. E como é, pois o que dicías tamén, non? Como son os liderazgos, como debe ser que se ten que facer a loita, non? Como é a maneira de comunicar, as maneiras que temos, as prioridades que temos nos espazos, non? E creo que a maneira na que eso pode paliarse é con formación antirracista, con formación sobre incidencias,
intentando entender que privilexios temos nos nunha estrutura, non? E creo que este é o gran motivo que nos separa ás veces as persoas militantes de outras persoas, non? Que temos unha idea moi rígida de como debe facerse a loita e non é fácil de mudar, non? Eu non sei, me imagino a unha persoa trans super estilosísima entrando aquí con toda a súa pluma e querendo, non sei, facer unha proposta e igual non era igual de benvida, con todos os respetos, que aquí que parece que estoy como con la pistola, pero non sei. Igual non era igual de benvida que outra con, pues, coa sudadera negra e con, o que sei, non? Con piercings e tatuaxes e tal, non? E creo que eso, pues, bota moita xente para atrás e isto é unha movida. Isto é o que quería decir. Pode haber outro ponente, outra... Sí. Que falen os compas da Lobeira, un momento, e pasamos para aí. Nada. Bueno, pues vaya. Creo que as dúas cousas son super pertinentes e todas teñen toda a razón. Meus mesmas con isto, un breve contexto. Unha peculiaridade que temos nós é que, desde o principio, quixemos aglutinar colectivos, non? Como parte do... Pois tamén queríamos un espazo grande, queremos ser o espazo de reunión de moitos colectivos dos momentos sociais da cidade. Iso levou-nos, falando de Peña Migra, a que xa se incorporara con nós o Sindicato de Traballadores do Fogar, que son na inmensa maioría mulleres migrantes, fundamentalmente de Latinoamérica. E xa as nosas mentes blancas xa nos están chocando. Estamos dándonos de bruces contra nos mesmas, porque outro día, por exemplo, como exemplo disto, estábamos falando de como repartir os espazos, as reservas da xenda e tal, e decidir, o sea, falábamos, no, claro, que as fines de semana teñen que ser da Noveira, porque vamos a depender económicamente deses días, dos eventos e non sei que, teñen que ser na Noveira, sí ou sí, de programación propia ou eventos que nos fagan mobilizar peña e tal. E negociando, falando coa xente de Sintrabajo, de Traballadores do Fogar, que son 400 e pico afiliadas, creo que dos máis grandes do Estado español, dixéronos, hostia, pero nos queremos os domingos que cando libran as internas. E xa nos quedamos pálidos, hostia, e que facemos? Pois, creo que efectivamente pasa o que di María e efectivamente precisamos o que digo ella, que é formarnos ou que ser proactivas e integrar nos espazos ou facer porque participen dos espazos toda a diversidade que pode ter unha cidade como esta. Vale, eu queria facer unha reflexión que me parece interesante o que comentou a compañera da Faísca, que é ser un grupo de amigos, non? Cando somos amigas, militar dende alegría, dende... que como... Bueno, non me checa, que era. Militar dende como me apetece ir e tomarme algo e facer algo en conxunto, eso é algo que a todas as xeracións nos pasou, non? Logo tamén o que decíades, si vas con un chisme negro, si vas de tacos, si vas non sei que, hai uns códigos que son propios de cada época e que eu creo que non sei, voz de señora que vai a dar un consello. Parece interesante eso que sabes a dicer, porque cando é un grupo de amigas, ¿no? É moi fácil militar, pero tamén é fácil que ti non te sintas que formas parte de. Entón, claro, para que esa familia funcione, ¿no? Na rebote, ese rollo de dicir, eu vuelvo e sempre estou na casa, ¿no? Síntome en casa cando veño. Pero formar parte de, eso tamén fai que non forma parte de este fora. Entón, é complicado. Eu sigo apostando porque me apetece ir aos sitios a facer cousas e estar con xente que me boto unhas risas, que compartimos eso, claro, no meu caso, moito pasado, presente e futuro tamén, pero sí que é interesante ser acolledoras, ¿no? Ser capaz de que e son Vigo nos gusta mogollón porque somos xente dura en ese aspecto, pero ser capaz de acoller a quen chega, porque senón acabamos facendo eso, cuchipandi, e enseguida sientes que non formas parte, ¿no? Entón, bueno, eso é como unha autocrítica a nosa xeración, e ademais eso, que, bueno, pues nos fomos unha xeración, a mellor, eu son do 78, e éramos como, tamén o que quería comentar de onde está o estudantado, porque a mí, que a xuventude teña curros precarios, eso é toda puñetera vida, pero nos liceos, que está pasando, na universidade, que está pasando, non hai... Eu teño ahora crianzas, teño unha de 15, outra de 12, digo,
onde van a entrar a militar esta xente? Terán que organizar, porque tamén eso non pode ser reales. Claro, as veces ti vas a guardar algo que fixeron os teus pais, os teus tíos, e o que queres é o teu tens que organizarte ti con ese espazo e esos códigos que efectivamente, se eu non entendo algo, será que están facendo ben, joder. Unha das cousas, musicalmente, todo, pero xa cando eu non entendo o que fai a seguinte xeración, pois é que se está desmarcando da miña, e iso ten que suceder. Entón, relevo xeneracional é unha palabra así que ni me gusta tampouco. Non creo que creo que chegue que se unha constante, ¿no? E efectivamente, pues estamos en retaguarda a outras, apoyando e criticando tamén, sentindo los que aí non entendo nada. Bueno, pues está guai iso. E chegades, e chega outra xeración a decirte cosas que ti tiveches que explicar as anteriores, ¿no? E nada, pues eu creo no futuro, Hola. Eu, en canto a pregunta, agora xa entendida, creo que hai dous factores moi importantes, que un sería a visión que se ten dos centros sociais dende fora, que é agresiva, que vamos a quemar contenedores e a reventarlo todo, e outra é a sensación que teñen eses grupos máis minorizados, non minoritarios, minorizados, que sempre foron criticados e siguen sendo criticados, e que supoño que tamén lles custa achegarse a un espazo que non descoñecido e que non saben que vai a pasar, que se van a topar, que ideas temos exactamente. Entón, opino un pouco igual que algo que se dixo por aí, que hai que tratar con moito cariño a xente que entra a arropar moito. Este tema, para min, é un dos quebradeiros de cabeza que teño todos os días. Como atraer a xente ao Faísca. Porque, en plan, facemos actividades, eu creo que nos últimos meses, non moitas, pero bastantes, máis ou menos todos os meses constantes, sinceramente, ninguén ven. En plan, ven os meus amigos e xa. Relacionado co de crear grupo, crear ambiente e así, eu creo que estamos intentando facer, sobre todo, que estamos intentando facer moitas actividades e que o principal da actividade non sexa, por exemplo, ver a peli, non sexa ver a obra de teatro, non sexa facer actividades, senón que sexa falar entre nós. Por exemplo, sempre facemos un coloquio ao final das actividades que eu creo que nos achegan como persoas así. O óptimo tamén sería como pois, seguir quedando, pero non sei porque a xente non ven, non sei se a publicidade, non sei se o Insta, non sei se que fora, non sei se o horario, pero xa non o tema de excluir a grupos sociais, senón é que non hai grupos sociais agora mesmo no país. En plan, eu tampouco sei se porque as actividades que propoñemos non atrae a determinados grupos sociais, pero eu creo que en xeral intentamos como facer actividades variables no espectro, digamos, non sei, pero eso é un dos puntos que me gustaría tamén falar nesta asamblea, o tema de como atraer a xente, que horarios, actividades e propostas, porque sí que, por exemplo, nesta asamblea, a última que estivemos falando, por exemplo, de non facelo durante a semana, por exemplo, as 8:30, e facelo os fines de semana. Pero non sei tampouco, o sea, imos probar, pero ata que punto será factible estas cousas. Eu creo que, por lo menos nós, o principal problema que eu vexo no centro. En plan, que non ven ninguén. En plan, non ven xente do barrio, non ven xente fora do barrio. En xeral, a xente que ven son actividades pautadas como baile, cestería, así, pero ninguén se queda. Puxemos un tablón de actividades que imos facer, ninguén ven ver. Un pouco que dicías de por que non se achegan a nós determinados colectivos sociais. Penso que tamén a pregunta debe ser ao revés, por que non saímos nós a buscar pues, a eses migrantes, a ese, bueno, non sei tampouco como sería esa intervención.
pero sí que, o que decías tú, non ven ninguén, pois temos que sair a buscar, temos que, pois, por exemplo, sair polo Calvario, ir ao mercado, falar coas vellas, ir ás cafetas, falar cos chavales, non sei. Que dicir, eu tamén veño unha cultura militante, que decías tú, moi ríxida, home, sí, claro, é que a militancia, non sei, eu a día de hoxe hai certas militancias que me parecen demasiado laxas. E se lle chama militancia moitas cosas. Isto xa é algo persoal, non é como revolver. Bueno, claro, sí que vexo certas militancias que se lle chama militancia a todo, que tampouco é todo militar. Pero sí, ese, sair fora, buscar, nós, por exemplo, desde hai 22 anos, implicación no barrio. Tampouco, quer dicir, sí, se intenta, se fai, a recuperación do merdeiro, facer cousas por bairro, pero ao final, por exemplo, non sei, a día de hoxe o bairro evolucionou moito, moi xentrificado, cada vez hai menos veciños, non sei, a día de hoxe se ten sentido seguir ter un centro social no Casco Vello e facer unha intervención política no Casco Vello cando non hai veciños, cando de todo hai Airbnb, o sea, son cousas que tamén moitas veces pola inercia seguimos, pues eso, eu penso que a revolta houve moitos tempos que foi inercia pura e dura, e aí despois tamén houve momentos de hai que pechar, somos 4, isto... E eso, non sei, moitas veces un pouco de folgos, de... non sei. Pero sí que eso, buscar, sair fora. Si non, aquí non vai vir ninguén por iniciativa propia, o sea, non se acerca. Perdón, eu con esto que plantexaba, o decía porque creo que primeiro o que decía o rollo da formación interna para mí tamén é unha cousa imprescindible, porque creo que desa formación interna tamén podemos sacar moita data, moita información que nos pode servir a comunicarnos dunha maneira. Seguramente estamos facendo moitas cousas a hora de comunicarnos, a hora de expresarnos, a hora de partillar as actividades que facemos ou de plantexar as actividades que facemos. Seguro que hai un mogollón de contido que estamos usando, un mogollón de formas que estamos usando que exclúe o empeño. Porque ao longo de estes últimos anos nos que igual, por exemplo, me puxen a revisar a miña linguaxe, flipas, non? Con a cantidad de salvajadas que dices e de cousas superofensivas que dis para a xente racializada as primeiras, non? Entón creo que tamén hai como, pues eso, na forma na que te comunicas, no tipo de actividades que propós, quero dicir que estou contigo, Diego, que sair fora é tamén importante, non? Buscar a esas colectivas e intentar ponernos en contacto con si estas colectivas están organizadas, tratar de ponernos en contacto con elas tamén para crear aí unhas redes, non? Uns lazos. Pero creo que tamén hai moito curro con nos mesmas, tanto individualmente como colectivamente, para saber que cousas podemos facer que realmente sexan como pues sí, moi necesarias e que poidan ser atractivas para xente que normalmente non conseguimos chegar. E a vos digo que paciencia, quero dicir, que é frustrante con todo sempre, cando arrancas, pues, arrancas un grupo motor ou que sexa sempre, pero paciencia, seguro que non me está facendo nada mal, sabes? O que pasa é que tardas en conectar coa xente. Perdón, ya está. Si, mira, quería facer un par de observacións. Eu levaba bastante anos vivindo en Barcelona. Estaba en un colectivo que se chama Extinction Rebellion, Rebelión Extinción, e ali o 80% da xente era xove. Era xente moi xove que se venía ao colectivo e participaba. E a verdad que había moito seguimento e, bueno, eu era dos máis vellos. E unha cousa que, enlazando con o que estabais falando, nós tamén queremos abrirnos a xente, pois, de outros grupos, e sempre, pois, falabas con xente de África, xente de Sudamérica, etc. Pero claro, temos que ter en conta que normalmente esta xente ten moito medo de participar en organizacións como de activismo, como pode ser Extinction, porque claro, o primeiro que pasa é que o policía van contra eles. Hai unha victimización doble entre que son inmigrantes e tamén son
negros, o sudamericanos, lo que sea. Entonces, hay que también tener esta visión de cómo puede ser la cosa. La segunda observación es también tener mucho cuidado de meter a todos los colectivos en el mismo saco. Es decir, a gente de la América Latina é así. Non, son xente como nos, variada. É dicir, non hai un tipo de... Ou como falou a compañera da xente trans, non hai un estereotipo, hai moita xente trans. Entón, hai que sempre ter isto en conta, porque esta é a única maneira que podemos pensar que a xente pode acercarse a un grupo, como pode ser de activismo ou de centro social, é saber que nós estamos abertos a todo tipo de persona. Evidentemente, hai que poñer límites, eso está nos estatutos, eso tem que debatir, eso está claro, pero que temos que ter a mente aberta a posibilidade que pode ser sorprendernos, sabes? E despois está tamén esta cultura da cancelación, a ter moito cuidado e intentar ser honestos, non? Primeiro que nós, pero tamén saber que a xente que ven de fora trae outro bagaxe, e iso é algo que hai que ter en conta. Eu estaba apuntando algunhas cosas que me van ocurrendo ahora. Eu creo que os centros sociais temos moito na autocomplacencia, ¿no? E tamén nos gusta pois, chegar aquí, que estén solo no noso círculo de colegas. Bueno, muchas veces vexo que funcionamos máis como un sitio de ocio que como de propia militancia, ¿no? E tamén hai outra cousa que sempre destaquei, bueno, eu que veño de Fuscayo, de aí da Guarda, que era un distinto a estes, porque no rural, eu creo que, bueno, logo falo positivo, ¿no? Pero primeiro por intentar sacar algunhas conclusións de todo o que estamos comentando. Sempre percibín que no Fuscayo unha iba que tiñamos era que manter o propio espacio, ¿no? Abrir facer as turmas semanais, programa actividades, asemblearse, e sempre nos quitaba a actividade política real, quero dicir, para cartaces, para hacer pintadas, para os outros veciños. Non é unha justificación o que falábamos ahora, pero sí que creo que todos temos a nosa vida de mierda, precaria, e o último que queremos é pois, seguir traballando despois, ¿no? Por amor al arte, por así dicilo. Xa bastante nos gusta pois, asamblearnos unha vez a semana, ou ir aquí a pintar, ou cousa polo estilo. Mais aínda sería, pois, pintar para as niñas, que sería ideal, obviamente, ¿no? Pero bueno, creo que sí que tería unha justificación, porque ao final, eso, somos pouca xente e o compromiso chega onde chega. Logo, relacionado co que dicedes vos, desde o Faisca, eu creo que sí, o sea, facemos un concerto e iso hai que petar. O sea, pero logo vir aquí unha palestra sobre a situación no Kurdistán, ou unha palestra sobre, pois o que sei, el pueblo baluche, van vir 3 persoas, e por eso, faz un concerto, unha pensada e se vai petar. Claro que eso te pode ir abaixo, ¿no? Pero por sacar tamén cosas en positivo, que penso que no Fuscayo, por exemplo, funcionaron moi ben. E noso principio, cando entramos no sector social, era peor todavía que ser aquí, porque imaginadvos no rural. O sea, que si éramos de ciencia galega, que si éramos de ETA, que si vendíamos drogas, que si teníamos un prostíbulo arriba, chegaron a dicir, bueno, burradas, que en principio, pues eso, os veciños nunca se chegaron. Nos, por dar ideas, ¿no? En positivo, insisto, que funcionaron foi o tema dos obradoiros, que pode parecer unha gilipollez, pero o folclore atrae moita xente, ¿no? E vos xa sei que facedes aulas de gaita ou de pandireta. Eu insistiría por aí, atraer xente do barrio, xente que se poda chegar, ou visualmente aquí, ¿no? Na revolta, os obradoiros de pandireta e gaita e baile, teñen lista de espera para aquí. E moita xente que ven esos obradoiros, estou seguro de que é a primeira vez ou a única vez en todo o día que escoita falar galego, por exemplo. O que é un espacio politizado, onde, bueno, non sei, que logo sí que faltaría ese compromiso político real, non? Porque aquí non, pues seguramente non militan activamente, son menos usuarios do espacio. Pero, bueno, xa algo, non? O sea, xa polo menos achegaches unha persona do barrio, unha persona que vai sair o día de mañá á rúa para defender este espacio, seguramente. Non sei, por tamén falar positivo e non quedar sempre caseivas que ten a flaqueza, non? Do movimento social. Eu creo que hai cousas moi positivas e hai que traballar e claro que temos que intentar revisarnos e analizar o porqué non chegamos máis xente. Tamén creo que temos todo en contra, porque a sociedade, o sea, o propio sistema e o propio Estado o que procura é que a xente se alonxe deste tipo de espacios e os criminaliza a diario. Non sei se alguén que... Si non pasa outra cosa. Vale.
Nos vimos de Santiago, que tamén participamos en diferentes centros sociais, como podrían ser a Xentalla ou Escarnio Malicer e así. E sí que creo que é un problema que se dá exactamente de forma bastante parecida. Por exemplo, xa non só porque parece que se reduce a porque as persoas que non están politizadas, xa sexan migras ou discas ou o que sexa, non se achegan, pero incluso en Santiago compré un exemplo máis concreto, que é a Casa Luandé, que é un centro social especificamente afrocentrado, que prácticamente non ten relación nin co Escarnio, nin coa Xentalla, nin o tiña coa Casa do Peixe cando ainda estaba activo. Ao este último, creo, tampouco igual a lo tiña, pero vamos, pouca cousa. Entón, para min, sin chegar a ter tampouco unha resposta moi máis alá, parece fundamental como aceptar que a resposta a esa primeira pregunta, que creo que era algo como si somos un espacio diverso, pues probablemente sempre vai a ser no. É dicir, como ser conscientes de que hai que tomar formación e hai que estar formados, pero sempre estás metido nunha rede social enorme. Bueno, rede social non me refiro como tecnolóxicamente, sino socialmente, que sempre vai estar aí e como que nunca podes deixar de ser unha persoa branca, xa non a nivel identitario, sino incluso como materialmente, vas a ter unhas formas de pensar que sempre van a estar condicionadas por eso. Igual, moi parecido como pasa, creo que cos espazos seguros, sistema machismo, etc. Como que o primeiro paso é aceptar que ningún espazo é realmente un espazo seguro e que sempre tens que seguir continuamente como poñéndote a prova e sempre dubidando de hasta que punto estás facendo eso ben. Entón, como si cuestionar si estamos, como nos perciben o resto, pero que igual parte do motivo polo que nos perciben así sí que son cousas que nos reflexamos. Entón, nada. A ver, eu por non repetir o que dixo bueno, porque ti e eu máis ou menos levamos o mesmo tempo facendo estas cousas. A ver, por un lado, non vivimos os mesmos tempos que hai 20 anos, ou 25, cando abriu a Cova dos Ratos, que foi en 1999, alá por un marzo. Non hai os mesmos colectivos, antes había moitísimos colectivos, os colectivos se xuntaban nos espazos, a xente iba aos espazos, eu me enteraba de manifas porque iba polo espacio e veía unha persona facendo unha pancarta e dicía, pois eu tamén a fago, para isto para que parouse para a tarde, pois xa me quedo aquí. E agora vivimos na voráxime de superinformación. Pero, por un lado, non é tanto culpa nosa, senón das dinámicas individualistas que os centros sociais tamén reproducen. Porque, como decía Martín, estamos nun sitio no que moitas veces parece que estamos buscando a súa comercialización. Non comercialización para sacar pasta, sino a comercialización de corpos. Como pode vir a xente aquí? Por que non ven? Que lles podo ofertar? Que lles pode interesar para que veñan? Pero, o mellor eu non sei o que queren ver. Anticípome e creo un gueto, porque ao final os espacios sociais moitas veces fomos vistos como guetos. A Cova dos Ratos era vista como picadero, lugar de navajeros que se chutaban, cando a Cova dos Ratos era lo máis hippie que te podías llevar a cabeza. E ali non te metías nin como unha mosca, era un sitio vegano, e os perritos eran máis mellor tratados que as persoas moitas veces, que era sorprendente. Y nada, bueno, sí, un porrito y tal, pero como en todos los lados. Pero como nas prazas, como nos ayuntamientos, nos congresos, que hai cocaína e de todo. Pero, ao que iba? Realmente eu creo, hai anos, cando existía o Boueva, antes de que pechara, 2 anos antes de que pechara, cando o Vigo tiña, eu acórdome porque contei ata 11 ou 12 centros sociais, cando estaba Sou Descuberto, a Formiga, Boueva, o Faísca, a Revolta, os dos conciertos que había en Lincolla, o Guindastre, un montón deles. Eu contei ata 11, que de repente empezaron todos a caer como vamos ata que dáramos 3 e o capitalismo nos matou, mellor que o capitalismo nos absorbera, nos matou. E o mellor,
hai que ver, falábamos no Boueva, era unha palestra como esta, xuntando todos os centros sociais que había, bueno, non todos, porque nese momento xa caer a Formigas, caer o Guindastre, e falábamos deso, de como facer barrio, como sair do gueto e salir da casa e ir ás rúas. Porque despois nos queixamos, non, a ultradereita conquistou as rúas. Como non vai conquistar se nos non estamos? Que estamos metidos nas casas, nas pantallas, estamos metidos na nosa asamblea, vendo como que superactividade e superproducción de palestra podemos ofertar para que veña xente, depois non ven nadie. Que, bueno, eu me boto culo porque vivo ao lado do país que non vou nunca. Pero, non me tira nada. Pero o rollo é eso de non esperar a que veñan e ir. Estar tamén atentos non só o que facemos nos a ver que ve, senón que fan as outras. Os ninguén, unha vez por mes, fan manifestacións ou concentracións que miran pola xente precaria, en situación de desenfogar, o que falábamos antes, non? Onde están as empobrecidas. Pois hai que dar tamén ese arroupo. Tamén ese arroupo a diferentes iniciativas de loita, de protesta. Tamén volver a ser referencia. A Cova era referencia, a Revolta era referencia. Dende cando non se fai os diferentes centros sociais unha manifestación conxunta alén daquela de antifascista da pandemia? Pero me refiro, dende cando non se xuntan 3, 4, 5 centros sociais na Revolta, como era cando era a Ría non se vende, que facíamos frentes comuns. Dende cando non nos xuntábamos e teníamos asambleas con diferentes colectivos para loitar polas cosas da cidade, porque moitas veces estamos con como que pasa en Hong Kong, que guai iniciativas de non sei onde, o que malo está pasando non sei onde, pero que está pasando en Vigo? Que está facendo Caballero? Que está pasando con Vitrasa? Por que as abuelas de repente antes todo o mundo había folgas e nadie pasaba fame, había queixas de resistencia e os pescadores collían o peixe para os de Citroën, e agora as abuelas se dedican a decir es que Vitrasa xa cobra suficiente. O sea, vale, non somos anos 60, pero por que non ir outra vez a xente? Por que non recuperar e dar voz a xente, levar a voz ali, facer tamén loitas que teñen que ver co local, o mellor o comarcal, un pouco traer esas loitas que pasan a nivel de país, pero facelas tamén aquí para que a xente poda reivindicarlas dende aquí, non ter por que ir sempre a Compostela ou non sei que tal. Mas, non sei, eu me acordo que, joder, presente, pasado, bueno, futuro non sei, pero todo o mundo nos coñecíamos, todo o mundo sabíamos a quen chamar, se había que preguntar por que hai que facer se unha persona está na rúa, que non sei, non sei. E agora temos ese coñecemento, esa relación con todo isto. E ser referencia en non a 10 personas en esta mani, polas presas 3 personas que xa non vamos, ou non sei que, frentes comuns. Todo ao final cae no mesmo marque o capitalismo. Porque hai como escalones, caixones, non sei, o mellor tamén, e preguntar a xente que é o que te interesa, que queres reivindicar, que é o que te preocupa. Non sei. E ser a estrategia de, ainda que lles preocupe algo que o mellor non é trascendente, levalos un pouco polo noso rego, pero estratégicamente, se non tira por a lingua, pero ya metemos así un poquito e tal, ya cosemos, ya hacemos un remiendo. Xa non dixe parar, pero... Esas preguntas se facían antes no pasado e non dimos resposta e seguimos nas mesmas. Entonces, non caer nos mesmos errores que caemos hai 15 anos de... Non fixemos barrio. E así está individualizado todo. No, ti como farías barrio, por exemplo? Pois salindo á rúa... Creo que sair á rúa. Claro. Despois podemos hacer propuestas. Así vou pensar. Eu, a verdad, contaba
micro reunión, non? E estou moi contento e satisfeito de ver tanta xente nova, porque a compañeira aquí ao meu cara onde eu vamos a moitos actos sociales en Vigo, cidade a que amamos e na que vivimos, e normalmente a que vai é a xente da nosa edad, a que nos blanquea moito o pelo e da resto de pouco xuventude. Entonces, é unha satisfacción ver tanta xente nova reunida e discutindo. E falando. Asistí un pouquinho, na medida das miñas posibilidades, os últimos 23 anos, tanto da revolta como os 20 do Faísca. E no medio, pois vino a moitos centros sociales que xa non verán aquí, como o Boueura, Lindastre, etc. Entón, quero primeiro defender que todo o rendimento dos centros sociales de Vigo que estamos comentando foi positivísimo. Daqui saliron cantidad de xente amante do país e da nosa cultura. Por qué? Porque un centro social ten que levar un ritmo, ten que definirse dentro da cultura, pois hai 7.000 linguas distintas, creo que dentro da terra, non? Ten que definirse na lingua, no idioma, ten que definirse en que tipo de actividades sociales, etc. E iso se consigue normalmente practicando a asamblea. A asamblea, en xeral, debe ser o xerme, a materia, o miolo da cuestión. É evidente que sempre haberá militantes e xente activa ou participantes de diferentes categorías, e iso é normal. Pero unha das claves fundamentales do centro social é que non se defende un rendimento económico. Iso é fundamental, porque todo o mundo noso está alrededor do dinheiro. E un centro social non é a sustancia, nin a esencia, nin o principal, a retribución ou a economía. Ahora sí, cualquier centro social ten que ter como fundamento que normalmente os centros sociales que eu participei e sigo participando teñen que ter unha forma de ingresos fixos, porque hai unha serie de cuestións que son local, que se limpeza, auga, luz, etc., que a final de mes, e claro, moitas veces isto non é moi factible, non é moi positivo. Entonces, se non hai unha financiación mínima, porque claro, un centro social que pretenda subsistir por beneficios públicos, mal o vexo, porque vai ter unha conta pendiente que ya estarán reclamando sempre. Mentras que si é libre e non depende económicamente de ningún partido nin de ninguna organización, pois é un fundamento importantísimo. A trayectoria dos centros sociales nos que participamos, algunos que estuvemos aquí 23 anos, pois foron moi abundantes e riquísimas, e me repito. E non vou a decir que papel xogou a revolta na recuperación dos verdeiros. Non vou a valorar os cursos de idiomas que se fixeron aquí constantemente, de baile. Non vou a valorar o rocódromo do Faísca, a participación en moitas festas populares, que moitas veces anda polo medio o alcohol e no amplio sentido da droga. Pois é certo, porque un Faísca participa nun Salbrais, que en realidad é unha festa popularísima de Vigo, e é trapicheo de alcohol. Non é únicamente, é que nos vemos todos os veciños e está polo medio a bebida, os furanxos, etc. Entón, o patrimonio, o rendimento dos centros sociales nos que nos comprometemos, tuveron toda unha serie de militantes, de xente activa, e xente que
o que é raro é ver nos centros sociales nos que nos participamos que veña xente da ultradereita ou da dereita. Por qué? Tenemos que ser diversos, pero se falaba antes de unos términos que hai que ter unos términos mínimos, es decir, se hoxe non defendemos o idioma, que carallo de país somos? E a vida. Pero, se non hai eses mínimos, un fondo económico mínimo, unha compenetración no grupo, que a asamblea sea esencialmente a deliberante e que desde un principio non se poñan estereotipos demasiado rígidos, sino que sean diversos, variados, amplios, porque é verdad que o mundo está cambiando. Como vamos que xa temos 80 anos, como vamos a comparar a tecnología actual e a forma de comunicar actualmente cas que vivimos non? Entonces, o que vos quero é animar, que é unha alegría que estedes aquí, tanta xente nova, e que non tedes outra solución que buscar o vosso futuro. No. Quería facer un pequeno comentario sobre o que dixo a compañeira, que creo que é importante valorar, porque eu penso que o capitalismo que ha feito é que hemos pasado de compartir a competir. E creo que todos hemos entrado nesa dinámica, e creo que os colectivos tampouco poden escapar desa como se dice, vórtice, non? E aquí está, porque aquí estamos falando de solidaridade, de colectivos. O espacio social é un espacio de saúde, onde se pode xuntar xente de todo tipo, xente máis nova, máis vella, homens, mulleres, LGTB, xente de outros mundos. É un espacio de saúde mental, que é o que está destruindo o capitalismo, facéndonos entrar nesa dinámica de competir. E creo que os espacios sociais temos que romper esa dinámica. Ahora, claro, como o facemos? Eso é a cuestión. Deixos con eso. Claro, a ver, incluso con esto todo de achegarse, hai que ter claro que é un centro social, para que queremos o centro social, que función, quero dicir, por exemplo, ponemos desde a indefinición, que non queremos definir moi pronto, deixarlo máis para... Claro, chega un momento no que xa a propia dinámica te vai facer definirte, cando te vaya, non creo que sea o caso, pero te aparece o PSOE para reunirse aí, tens que dicir que non. Igual hai unha asamblea que me parecería ben que se reuniran, non? Xa hai debate, entón, co tempo te acabas definindo. Esa definición, no momento no que inclues a unhas persoas, exclues a outras. Entón, hasta que punto te tens que definir políticamente para facer intervención política, pero sin chegar a autoexcluirte moitos espacios temas. Hasta que punto? Claro, nós, por exemplo, somos un centro social bastante politizado a nivel ideolóxico, pues, a línea marcada, o idioma, a independencia, sí que nos... E creo que tamén fai que a socia media da revolta se sinta identificado porque ten esa ideoloxía, ese pensamento político, pero claro, tamén exclúe a moitísima xente que non está de acordo con algunhas das cuestións. Entón, sí que me parece interesante hasta que punto restringir eso. O centro social ao final é un espazo de encontro, non é un partido político, non ten que ter unhas teses e definir unha militancia super rígida, pero sí que entendo que ten que haber unha definición tanto política como ideolóxica para guiar esa intervención social, senón ao final moitas veces podemos quedar desmontados.
Sí, é interesante isto que dis, porque a nos pasamos unha cousa. A primeira asamblea que fixemos, agora un ano e algo, fixemos un chamado aberto, 3-4 persoas que estaban nese momento, e dixemos, vamos a facer unha asamblea aberta para ser, como nos creemos, precisamos dun espazo como que nos plantexábamos, non? Fixemos unha asamblea que viñeron 100 e algo persoas, que nin de coña esperábamos, tiveron que cambiar de espazo o día antes, polas confirmacións que había. Nese momento, collimos acta de todos os sentires da peña moi heteroxénea, políticamente, había anarquistas, comunistas, independentistas, socialdemócratas non creo. Entón, eso collímolo e seguimos traballando na seguinte asamblea. E nos propuxemos como empezar a marcar as liñas vermellas, non? E nos enlamamos dun xeito, pero terrible, non? Fixemos 3-4 asambleas máis e seguíamos enlamados, non? Empezaban a ser cousas mínimas de consenso, pero claro, a heteroxeneidade da xente que estábamos ali como facía que camiñásemos lentísimo. Nese momento recibimos unha asesoría externa un pouco de casualidade das compañeras de COAR, que non sei se hai alguén aquí, que informalmente nos deron un par de chaves que nos abriron os ollos, que foi, pero vos que queredes ser? Queredes ser un colectivo ou queredes abrir un centro social? Cal é o motivo? Que vos está movendo? E, efectivamente, a xente que estábamos no grupo motor plantexamos esta idea e foi, non queremos abrir un centro social. Queremos brindar un espazo para os colectivos, movimentos sociais da cidade, no que teña, o sea, que teña un espazo onde reunirse, que poda acoller grandes eventos, grandes asambleas, grandes reunións. E aí mudamos o rumbo. E empezamos a camiñar rapidísimo. Nos propuxemos, bueno, quen queira facer, quen de aquí se queira asociar entre elas para facer a súa actividade política según o colectivo, que veña co seu colectivo aquí, ou que xurdan se cadra colectivos de aquí, non? E creo que iso tamén nos funcionou a hora do que dicides vos de que non veña xente ou ese proceso de comunicación. Logo un partido deturpou este concepto, pero nos estamos en constante proceso de escoita, non? De intentar chegar a xente, e creo que as cosas que se están a facer na Nubeira e que se fixeron en as asambleas ven bastante xente, creo eu, para as nosas expectativas polo menos, porque facemos muchísimo traballo casi persoal de convite. O sea, me acordo a primeira asamblea e algunhas outras máis, esta última que fixemos de chamadas, mensaxes directas a xente dos colectivos sociais ou a persoas que sabemos que están máis ou menos politizadas, oye, vamos a facer isto, oye, vinde para acá. E logo que a identidade que xorda dese colectivo, sen equidistancias, non? Evidentemente, pois temos unhas liñas vermellas xa definidas, un manifesto e tal, sexa o que dote identidade o centro social. E creo que dá a sensación de que está funcionando por iso. Sí, eu creo que nese sentido optamos por neste proceso xuntarnos máis xente e conformando a identidade a medida que pasaban cousas que están pasando. Non quere dicir que sexamos unhas tibias, claramente hai unhas cousas, pero bueno, sí que é certo que ten que ver un pouco que dicía pois sí, é unha forma tamén de ser un pouco solidarias e empatizar e non ser tan rígidas, eso, pois porque ao final se dende o principio xa nos poñemos, porque isto foi unha cousa, de casi parar o proceso, bueno, pois foron asambleas engorrosas, non? E quizáis ni siquiera estaba o centro social aberto, entón para nós non tiña sentido. Entón, bueno, pois quizás nese sentido a Nubeira está tendo pois este momento que acude xente un pouco por eso. Non quere dicir que, bueno, como mellor dentro dun tempo, pois, haberá problemas ou non, ou haberá que sentarse máis veces nas asambleas, falar e falar, que eu creo que queda moito falar. Pero, bueno, creo que o proceso está sendo, pois, un pouco máis esperanzador nese sentido. Eu quería preguntarvos a vos, bueno, o sea, entendo que un proxecto novo sí que como que te dá máis marxen a, pois non, entrar de cero, participar, pero o país que tamén partiu sempre no social
moi pechado, non? Moi marcado ideolóxicamente, non? Me resulta similar a Revolta, non? Un espacio, pues eso, bastante gueto, vamos a ser claros, gueto, o sea, como pode ser o Euskadi tamén, incluso, o bueno, o maioría de espacios sociais, non? Esto que dices, tú entro aí e na que sexa unha persoa de esquerdas ou militante, non me sinto todo cómoda, porque como que xa teñen a súa propia idiosincrasia e complicidade e me sinto, a mí pasoume aquí, por exemplo, vamos, cando cheguei a vivir, pasoume e yo dixen a xente da Revolta, en plan, joder, se eu que son unha persona que sabe dun espacio me está costando entrar, imagínate a alguén que non sexa militante e non coñetades, o sea, se pira de aquí a los 2 segundos. Vos como fixeches para... Que fixo? Que foi a faista que... Vale algo, non? Para entrar aí. Bueno, a ver, realmente nos tiñamos como unha conexión co Faísca anterior, porque un de nos estivera ali, eu coñezo Faísca desde que son pequena, porque noutros clubes nos que estiven colaboráramos con eles. E a mí sí que me pasou un pouco cando entrei, o de, bueno, eu non penso exactamente igual en todo, pero ou teño outras tendencias, pero ao final empezamos como a facer máis asambleas, a facer actividades e realmente esa diferencia de ideas non nos separaba. Seguíamos mantendo como o mesmo objetivo, digamos. E creo que as novas xeracións sí que teñen máis amplitude de ideas que, bueno, que as de antes. Non coñezo tanto, pero esa é a miña sensación. A verdade conectei bastante ben con todo o mundo desde o principio. En plan, a xente moi aberta, sempre para axudar por calqueira cousa e así. En plan, non me parece un sitio pechado. Igual dá a sensación, porque desde fora parece pechado, pero xa coas versas e moi así, pero sí, que é unha cousa que igual modificamos así, o tema de renovar a fachada, digamos. Pero creo que en xeral moi ben. Sí, bueno, te referías máis a sensación, non? Que... Sí, non sei, respondo a pregunta, non? Sí, o sea, no, a percepción personal a los que dicen, no... Sí, de feito, eu creo que é unha cousa que agradezco moitísimo a xente que sigue no Faísca, que sempre foi como un apoio e foi en plan, non empezamos de cero. Sabes, é como, pois, se temos calquer dúbida, de feito levan eles as contas, que é un dos quebradeiros de cabeza máis grandes, eu creo. Entón, pois, como quiso moi ben, a verdade. Pois se queres pasamos a outro tema que teño apuntado aquí. Aparte, bueno, igual hai alguén que non está de acordo, pero bueno, eu últimamente percibo muchísima propaganda fascista, en volantes, pintadas, e precisamente son as dúas zonas onde morades o país que é a Nubeira, non? Non é unha resa que non cobilizo, pero quero dicir, o sea, tanto ao país que está ubicado na Rúa Toledo no Calvario e en Pizarro, en San Roque, son dúas zonas moi castigadas, o sea, esta semana ainda pasei varias veces por ali e tremenda cantidad de colantes de Vigo Patriota, colantes de Franco, hostia de pintadas de Arriba España, Franco tenía razón, bueno, exagerado. Islamofóbicas tamén, teño detectado tamén que cada vez hai máis islamofóbicas tamén. Sí, Pac Islam, Pac LGTB... Dende último ano por aquí, sí. Sí. Bueno, eu principalmente o detecto sobre todo en San Roque, o sea, así que a veces en caso Cuello pues poden vir ou pola zona de Hispanidade ou así, pero esas dúas zonas é exagerado, o sea, todos os días. Como vedes vos iso? O sea, vos xa vichedes ou xa percataches? Porque eu pensaba, bueno, Beira vai sufrir agora porque aquí la zona está propetada, a ver se non vos empezan a joder, non? Ou non sei se vos tamén percibichedes algo. Sí, de feito, non sei que é un tema que xa estamos tratando onde falamos diso, estamos vendo como actuar, porque creo que, bueno, a nosa zona xa leva un tempo sucedendo e como que cada vez vai a máis, cada vez hai máis pintas de odio e, bueno, estamos organizando cositas. Seguirán falando cando estea máis. Sí, eu creo que
sí que un pouco comentou alguén que nos estamos igual focalizando moito no ocio igual, pero bueno, sempre intentamos orientar o ocio hacia un pensamento político e unha reflexión política. Onte na asamblea sí que comentamos un pouco eso, como, vale, en plan, vemos que a xente nova vai un pouco en serio, que é unha proposta, entón, vale, ok, o ocio está moi ben, pero sí que queremos dar como unha resposta política de certa militancia, digamos, e sí que onte empezamos a falar un pouco como poderíamos ter esa repercusión na sociedade. Bueno, estamos comenzando con iso, pero algunhas cousas, en plan, o tema de pancartas e movidas así, pois é algo que estamos a valorar porque pois temos os contactos de, creo que era de Cerdel, pode ser, que teñen como unha impresora, Ten unha impresora de pegatinas gigantes, de cartéis gigantes de pegar por a rúa. Bueno, eso, e querían colaborar con nós, pero como non tiñamos moita resposta, pois o deixamos, pero para cando houvese resposta. E agora, aunque non hai esa resposta, eu creo que iremos a ir diante e faremos algunha movida así, e, bueno, todo o mundo que quera colaborar. Pero é un pouco resposta a todo o que está pasando. A ver, eu aquí o que vexo é eso, a sociedade se vai dedicando e nós realmente ao retroceso dos movimentos sociais eu lembro-me e sempre, ainda se dice ese cántico, eslogan de as rúas serán sempre nosas, pero certo é que non, e as rúas as perdimos ou as abandonamos ou non sei como habría que definilo, pero a día de hoxe o fascismo e as ideas máis reaccionarias campan as súas anchas pola nosa cidade, polo menos. Hai zonas máis castigadas que outras, será porque pois, haberá algún fachilla por aí vivindo no Calvario ou vivindo en San Roque, pero se moven, cada vez teñen máis liberdade para eso, para facer pintadas, para colar colantes, cartaces, e é algo que, eso, trascende os centros sociais, non? E eu tamén moitas veces vexo moita responsabilidade nas organizacións políticas que é moi fácil colar propaganda e é moi fácil deixar aí, pero, a ver, eu si colo un cartaz do Día da Patria Galega e ao día seguinte me aparece con a bandeira de España pintada ou con un eslogan fascista, home, o mínimo haberá que ir borralo, haberá que respostar a ese ataque a nosa propaganda, non sei. Incluso xa non ataque a nosa propaganda, o sea, eso, pintadas fascistas que duran meses, duran semanas, e eu paso, a vexo e sou responsable tamén de non coller un día un spray e tachar aquel. Entón, penso que perdimos as rúas e agora recuperalas é máis complicado. Entón, eu non sei se, pues eso, iniciativas máis concretas, organización, non sei, hai que darlle unha resposta, porque sí que é algo que empeza a ser preocupante. Sí, certo é, nos, que a verdade é que vamos derrapando, levamos 3 meses a full co espazo, pero bueno, sí que podría ser unha boa iniciativa. Aí atrás pensárase, non? Hai 5 anos así, como esas comandos-respostas, non? De ir polas rúas tamén, pois sí que sería unha boa idea, non? O mellor entre todas, entre os centros sociais, como facer comandos-respostas nas rúas, non? Facer batidas, sí, a verdade. Eu sí que detecto, non tanto pola Nogueira, pero sí porque son do Calvario, sí que vin isto que diste Martín, de que sí que hai mazas pintadas fachas contra o Islam, para o Islam vexo un montón, pero hai xente que as pinta por arriba. Non me dá a sensación de que se perderan as rúas, pero sí que se quedaran un pouco máis stand-by, non? Creo que hai isto é unha hipótese, non falo como a Nogueira, falo como Javi, porque non estamos a falar da Nogueira, non? Pero sí que o Calvario non teño os datos, e o San Roque como medio barrio órbita do Calvario, son os barrios máis pobres de Vigo. E
non teño datos agora, pero ata aí nada era así, non? E como vivín ali de novo e vin como iba mudando, e teño recordos dos meus pais e dos meus avós, tamén é un sitio onde hai moita precariedade e onde tamén está instalada moita población migrante. Para min eso pode explicar de algún xeito a reacción fascista. Non de todo seguro, porque tamén se engloba nun marco global onde pois esos 4 fachas, que serán 4, que seguramente serán 4, síntense agora legitimados para facelo e sair a rúas sen medo, non? Que eso é a parte global do asunto. Pero sí, que quizás deberíamos traballar como además estamos nesos barrios, en facer contrapropaganda. Bueno, contra propaganda e politización da sociedade tamén, que moitas veces o debate tamén hai que leválo fora. Vais un pouco agora. Pero logo sacamos unha última cuestión e se os parece xa... Nada, o sea, eu quería decir en positivo e en constructivo que igual como negativo desta dereitización da mocidade tamén é a que se está, bueno, se eu penso como persoa que vai a moitos coles a dar palestras e cousas de obradoiros de educación mediática e así. E eu o que vexo é que a mocidade, sobre todo os homes cis hetero, non teñen agora nada máis que lles comunique ou que lles apele que a dereita. E isto ten moito a ver coas identidades, digo que falábamos antes, e coa pregunta que fixo María, e o negativo desa pregunta. Entón, eu non subestimaría a capacidade de formación dos centros sociais en canto a diversidade, en cuanto a loita LGTB, tamén como unha ferramenta para facer contra poder, contra esa nova onda que hai de mozos de dereitas superfachas, porque creo que é a solución, esa solución é poder apelar a esa, non sei, como a esa parte que teñen de sí que están ocultando, que son esas emocións, esa diversidade que teñen en sí mesmos e que a única xente que consigue apelar e que consigue acceder a eles é a dereita, non? Entón, bueno, como en positivo, como algo que pode ser guai, non? Bueno, eu como polemista que me gusta ser, quero falar a favor das pintadas dos fachas. Porque a mí me parece que o peor que nos está pasando, como perdimos a rúa, vivimos embebidos no cuquismo. Instagram, os negocios, as cidades, vivimos nunha cidade fermosa e a paz social ven desenvoltura tamén. Entón, vivan as pintadas fachas para que a ver se non reaxen para ir a tachalas e para ir a poñer 50.000 pintadas máis e colantes, e hai unha cosa que se chama como é a teoría da xanela rota, isto que fixeron, non? Basta, por favor, ensuciemos, manchemos, vandalicemos e nada, é unha cosa que teña unha tema seguida, non? Como nos lugares onde goberna a esquerda fixeron, pois eso, como uns murais estupendos, como vas ir a pintar un mural que estás de acordo co que pon? Pero ao final estamos todas embebidas del rollo cookie. Estamos aí, o sea, como a... Se non se me ocurre ir a pintar nada, non? Vale que están as multas, vale que estamos cada vez máis chas de cámaras, da sociedade, e, bueno, da sociedade, cos móviles, porque todo o mundo pode ser utilizada para ser denunciada, pero é de verdade que si van... O tema este de quen se quedou co discurso crítico, co discurso rebelde, tenemos que reagir, e volvo. Que está pasando, dices, as identidades, que está pasando nos liceos, que está pasando nos estudantes, que está pasando que non reagimos? Pois eu creo que eso, que estamos, pois igual non sei demasiada pluma, mellor, é de verdade, No, hai pluma, pero... No, pluma, digo, o que decía antes, que dixe o compañeiro, non? Iso, tamén hai persoas trans que se sinten super identificadas, vir de negro, que tampouco hai por que poñer... Eu quero dicir que o tema estético, estamos embebidos do tema estético. Estético, nas faixas, nos cartaces, eu sou unha boomer, e a mí o que me importa é que pon aí, joder. Non, me da igual que teña brillantinas, ou que teña non sei que, me quedo co que está poñendo. Non co... A ti te igual que unha brillantinas, pero hai outra gente a la que non le digo. Claro, pois eso que a mí me flipa. Entón, pois terá que chegar a outra xeración para poñerlo con brillantinas, ok? Pero creo que parte disso é o problema. O sea,
ao final hai unha cosa clara que a paz social calma e fai que non reaxamos. E entón, cando hai un conflicto, ás veces están poñendo cousas que non nos interesan, que estamos totalmente en contra, non? Por exemplo, cando era pequena, pois Vigo era unha cidade espantosa. Pois os carros aparcaban todos en riba das beirarrúas, non tiñas espazo, non era nada inclusivo, o sea, se estabas medio, o sea, non podías pasar, as rúas, os xanelas estaban rotas, as jeringas polos suelos, políticas e non políticas, e agora non hai solo nada, o sea, ou hai algo como moi chupi, ¿no? Ten que ser super... E además eso, como socialmente fomos asumindo iso, ¿no? Que hai que facer todo bonito, atractivo, que dicía Sandra. Como podemos facer para que veñan? Os centros sociais e todo, e as colectividades, o que nós temos unha necesidade e criamos algo, ¿no? Non é ao revés, de decir, vamos a montar algo e ahora vamos a facer campañas para que veñan. Eu entendo que os centros sociais aquí chove e entón as cousas non se poden facer nas plazas como fan en Cataluña, que saen pola tarde e está xente facendo actividades nas rúas que son maravilloso. Aquí chove, precisamos espazos. Eu, por exemplo, tamén formo parte desa industria e a maioría do ano non podemos facer cousas, adiamos. Entón, os centros sociais teñen que ser uns espazos onde se podan facer actividades e que vamos todas. Pero eu o que estou agardando que suceda é que estou pexa a gaseosa. Porque... Tienes todas, tía. Xa, bueno, pero... ¡Vamos! Pero sí que o Galla, eso, esas pintadas, reaxa e nos fan a reaxir. E que esa xente que hoxe está poñendo Pakistan, que o mellor son 4 pipiños, ¿no? Que, pois, no instituto, eso ve que como contradiscurso, pois, poder leválos ao rejo, por outro lado. Entón, sair ás rúas, como era sair ás rúas? Pois sair ás rúas e ir falar, pois, onde hai cadáver. Por exemplo, no Calvario creo que hai asociacións de migrantes, pois aí é onde hai que ir. E tamén é necesario que teñan eso, tampouco teñen que facer as cousas con nós, porque realmente, se temos unha lingua, temos unha bandeira, temos un himno, foi nas casas de Galiza que houve por toda Sudamérica, non? Entón, terán que seguir. É lógico que cada quen busca os seus espazos, onde os espazos seguros, que tamén é un término que me gusta nada, que me gustan os espazos libres, non seguros, porque a seguridade é un tema comero, e a mí me reaxe, pero o Gallá eso, que haxa 50.000 chiringuitos e que eso sexa eso. Bueno, e a mí me parece que sí que está sucedendo, porque non para, non, o sea, é absolutamente imprescindible e terá que suceder, o sea, con outras, eso, con novos códigos, nova peña, e sobraremos a outras, pero solo eso, aplaudindo. ¡Bravo! ¡Bravo! María, ¿quieres falar? No, da igual, tiramos por diante. No, era simplemente unha cousa de que estou de acordo con que, o sea, en canto da rúa, sí que estou de acordo con que chegamos a un punto de relaxación que creo que se viu como moi afectado tamén polo encerro durante o rollo da pandemia, no? Que si xa estábamos desmovilizadas, falo como no xeral da población pre-pandemia, pois como que durante a pandemia e post-pandemia xa foi en plan, venga, por culo todo, no? Pero creo que agora ao final, Rebeca, dixeches unha cousa acerca dos novos códigos, que tú o primeiro que dixeches acerca do cookismo, que é que podemos callarnos a facer as movidas cookies porque igual nos mola lutar desde aí, e creo que isto ten que abrazarse, e creo que non abrazar este tipo de expresións fai que certas persoas non esteamos aquí. Isto que creo pero que a tope con lo de incendiar e eso. É que eu penso que isto que acaba de decir María é super importante, porque eu, bueno, por lo menos, o sea, igual vivo aí como nunha burbulla e tal, pero estou rodeada de xente que creo que estaría super cómoda aquí, que hai moitísimas cousas das que se fan nos centros sociais que lles interesan, que as apelan e que, bueno, que realmente se poderían chegar a sentir, pois, guai, con ganas de facer cousas. Que pasa? Que o sea, evidentemente ten que haber unha ideoloxía e unhas tiñas vermellas, pero si eso é compatible con facer dunha maneira, pois, cookie, por dicir esa palabra, e iso fai que haxa xente que entre aquí e diga, vale, a ver que pasa, e que pode ser como un rollo un pouco máis amable,
pois, joder, non temos nada que perder, non? En plan, por que non? E sí que, eso, como que creo que hai como, dende a xente que está como super fora destes momentos, pero que realmente tampouco está tan longe, un rexeitamento por descoñecemento que, bueno, non sei, que realmente sí que poderían estar aquí e claro, creo que isto pasa moito pues, por sair ás rúas e como, bueno, o que dixeches ti antes de estar como no rollo local, sabes, de facer cousas que teñen que ver ca vida da xente, co seu día a día, que teñen que ver con todo o mundo, que a xente que está máis politizada e que a xente igual que está menos politizada, que en realidade tamén está. O que pasa que igual non dunha maneira pues, tan consciente, non? E se o cuquismo nos leva a iso, pois benvidísimos ese. Sí, vou dicir dúas cousas. Unha que dicíais, a Liorta non ten que lidiar co cuquismo ou que sexa. Eu sempre lembro que as mulleres trans con sus taconazos, sus maquilladas, sus cuquismos, non sei que, non sei cuánto, collían os seus tacóns e tiñan as feministas detrás e as outras mulleres que non sufriran ni prisión, ni bofetones, ni nada, e a golpe limpo coa policía. O sea, que unha cousa non quen que a outra. Un cuquismo deste pode coller e dar un bolsazo que lo flipas, sabes? E tener el ladrillo dentro e tan cuqui que se vai con el ladrillo dentro e el spray de pimienta e aí te deje facha, sabes? A ver, por eso o de abrirse. E eu creo que tamén hai outras frontes que tamén non hai que esquecer. A ver, están os fachas, están a peña desnortada que de repente o Che é Santiago Bascal. Pero despois está a xente despolitizada e a xente con desidia. A xente que dice, é que así sempre foi, é que non hai nada que facer. A mí esa xente abúrreme. É que non sei que non sei cuánto, e así me quedo no meu sofá comendo chetos. Pois non, sabes? Hai que, de repente, eu creo que hai que ir á memoria histórica, porque eu moitas veces vou ao pasado e de repente vexo loitas que digo, mima chaval, sí que hai cousas que se lograron, vale, hai 5 que non, pero a mellor hai 12, aquí 7, aquí non sei canto, como se facían as relaciones sociais antes, como nos escudaran, como nos protexíamos, como non sei que, recuperar esas cousas, a ver, o novo, o de agora e o vello, e ver todas esas cousas e recordarlle ás persoas. Eu cada vez que veso digo yo, coño, e quen se atreva de decir, no, es que todo foi así, nunca cambiará e sempre seguirá mentira, sabes? Todo mentira, entonces quitar todas esas mentiras e de recuperar a xente. Por eso de facer barrio non é vou facer unha foliada aquí, vou pasar coa gaita, coa gaita, tamén pode ir pasando co que sexa, non é por rollo galego, sino porque estou pensando nas festas do Calvario, tal. Que cando a veces hai o faísca a ruadas e todo, como nos salíamos a covas ou salíamos nos magostos e tal. Facer barrio é xuntarse coa xente, é estar co cuqui, estar co yonqui, é estar co facha que non sabe por que o é, co obreiro de dereitas, é estar coa ama de casa que nunca leu máis alá de un romance, é estar con todo o mundo, porque se queremos transformar a sociedade e se queremos ser sociedade, a sociedade é o pueblo. Non é 4 intelectuales ou eu que estou aí super iluminada e tiven a sorte de ter un círculo que me abriu os ollos, me dixo Coca-Cola, chungo, non sei que, tal, e agora vou aí con mi palestra e con mi bandera de ole yo que anti de todo son. Pero hai xente que non, e esa xente non temos que caer nesta cousa de el intelectualoide, hai que ir ao lumpen, porque o lumpen nos necesita e necesita tamén emanciparse e que eduquemos e eles nos eduquen, porque ao final son os que fan a loita, porque que non ten nada que perder, e son os que están en primeira línea. Mira que pasou en Chile, mira en todos os lados, non sei, nos discurso, bla, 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 venga, vamos a incendiar, Rebeca, colla aí, aspiradora, vamos a limpiar de fachas. Xa non me spray, aspiradores. Bueno, por poñer punto final a esta mesa redonda, están saliendo moitas ideas. Non sei se algunha delas se pode levar a práctica, non? E eu viña a recoller un pouco unha proposta, porque teño impresión de que moitas veces como que a oferta cultural da cidade como non solaparnos, non? Vería resumir.
Porque, bueno, por exemplo, había varias palestras tamén. É positivo que nos solapemos e, pois, oye, Lobeira, quero dicir, o sea, se ao final vos facedes unha palestra e vos un concerto e nós temos aquí unha foliada, quero dicir, habría problema con iso ou como vedes vos, como percibides, non? Porque a mí presente que iso crea riqueza cultural, non vivimos nun ambiente un contexto tan pequeno como para que nos perxudiquemos. Eu penso que hai espacio e que para todas e, bueno, cuanta máis actividade cultural haxa, pois máis diversidade. Eu percibo que canto, o sea, que quizás deberíamos facer esa rede de comunicación, de coordinación, para non pisarnos, por exemplo, a mesma palestra ou a mesma temática ou algo así, pero creo que a revolta este agora como está remando, como está escurrando, é bo para a Faísca e que a Faísca vai se mover e nos vai facer mover a nós e que é guai solaparnos. Creo que podemos facer ese traballo de coordinación, pero en ningún sentido vamos a competir. Creo que vamos a coordinarnos para non pisarnos cousas temáticas moi concretas que leven ao mesmo público, pero que haxa unha palestra sobre vivenda aquí, unha sobre traballadoras sexuais, os delitos laborais de traballadoras sexuais na Nubeira e outra sobre música tradicional no Faísca, é guai, que se xan todas a vez é guai. De acordo completamente. Sí, ademais un pouco que estaba a falar hoxe con Elena o tema de repetir temáticas, repetir charlas en diferentes sitios. Porque non sei ata que punto é eso malo. Por exemplo, en Santiago eu creo que só foi un sitio ao grupo este filtrado. Porque non máis sitios, por exemplo, o Sobres a min non me cadrou ben, pero outro día sí. Entón, un pouco repetir, ou unha das preguntas era como coordinarnos, creo que, en plan, tamén como incentivar a xente, por exemplo, que vai a Nubeira ou vai a Revolta con determinado filme ou determinada charla ou determinada cousa e facer un ciclo que se siga, por exemplo, noutro centro social como... Sí, claro, de feito, xusto o tema do documentario Infiltrados, falábamos antes que tú, por exemplo, se queres traer a alguén que te fale, alguén que estuvo aí facendo o documentario e tal, ao final, pois, pagarlle a viaxe, que veña, que durma, que tal, vale, pois facemos 3 palestras durante a semana e compartimos gastos. Ao final, claro, nos puxéramos a pregunta esta de como coordinarnos, porque ao final sí que xa non tanto para non pisarnos, a mí me parece guai que haxa tantas cousas que ao final que nos pisemos. Outra cousa é, pois, cousas así un pouco máis grandes ou con máis traballo previo, tal, pois sí. Nos, por exemplo, o tema da palestra da vivenda, pois, comentar, mira, este día, pois, temos algo preparado, tal, se poderes, non... Pero, bueno, tampouco non censuraría, que non sei, aí, nese sentido, eu penso que iba a pregunta máis por eso, facer actividades conxuntas, aproveitar e traer xente, pois, igual é un ciclo de cinema, pois, irlo movendo, ir facendo os debates en distintos sitios, un pouco o que pode ser potenciar a actividade dos centros sociais dende o resto. Incluso, moitas veces, publicidade, vos facedes algo, pois, en que sean, mandarnos por correo, nos imprimimos e poñer aquí o cartaz. Igual, non sei, ese tipo de coordinación para potenciar desde uns aos outros. Bueno, despois, a nivel coordinación, a semana que ven, a nós nos convidaron do Escarnio unha encontro de centros sociais que será algo máis a nivel Galiza e tal, que tampouco me parece mal, pero eu sí que, non estou falando todo día, priorizaría ese rollo de coordinación, priorizaría o tema máis local, incluso máis cara ao sur, co Fuscallo ou en Pontevedra, que un rollo máis a nivel Galiza ao final se acaba diluindo. E por que... Perdón, que o mellor me saltei. Ademais, sacaría algo máis, saco máis chicha de aquí, de estar nos 3 centros sociais de Vigo, que a semana que ven, penso, con un mogollón de xente de todos lados, ao final ese nivel de coordinación... Non iba por aí, pero está guai que o explicaras así de fondo. Eu estaba pensando que bueno, é que eu levo 5 anos, igual que levo con Salva, dicíndolle
cando facemos unha cucucha a lo viguesa ocupada e deixamos de pagar e tal, e yo, mi bandera, tú, el churrasco vegano, non sei que tal, estas cosas, porque igual que estou coa teima sempre, a ver, o Frente Unido, antifascista, anticapitalista, antirracista, anti toda la saifúa que decimos os feministas, podíamos recuperar a coordinadora, pero xa non para eventos culturais, sino para isto que falábamos de politizar, recuperar as rúas e darlle unha aspirada ao fascismo capitalista. E aí, dende aí, construir esa frente unida que pode abranguer tanto os derroteiros así como máis xerais, como as problemáticas de Vigo, ou da comarca, ou da Galicia tredas pa aquí, ou algo así. Pero unha coordinadora non... Eso, política, de verdade, de hacer... crear eventos. Porque, eso... Pues, o sea, eu xusto iba a comentar algo moi por aí, a verdad. Porque iba a comentar, non sei se coñecedes que nos países cataláns existe a xarxa de casales e ateneus, creo, que ven sendo un pouco eso, quero dicir. A parte máis do que a nivel local, que eu entendo que ten moito máis sentido unha coordinación moito máis directa, sin ningún intermediario nin nada, como máis a nivel nacional, creo que sí que hai un montón de cuestións que pode ser super de interese, como por exemplo, xa non só de que veña alguén que se vende de Palestina a falar, pois que vaya xa se coordine para que vaya de unhas cidades a outras e beneficiarnos todas, sino tamén incluso eles o que fan moitas veces é ter grupos de cuestións que son moi útiles para saber de centros sociais, o que sei, joder, non sei como arreglar isto de fontanería ou do cuadro de luces no meu centro porque non vou contratar a alguén aquí. Igual necesito un papel incluso, que hai tipos de centros que non poden acceder a eses papeles polo motivo que sexa. Entón, esa coordinación de decir, joder, pues non xa fixemos no noso centro, podemos ir hasta alá e botarnos unha mão. Ou, por exemplo, se isto co de infiltrats, nos países o que fixeron é, a través desta coordinadora, cando se publicou en directo, a visualización todos a vez, como que eso podes fazer ou non, pero vamos, como este tipo de cousas que afecta un pouco transversalmente. Entón, nada, pareceme interesante. Traballas a rede, traballas a solidaridade que está perdiéndose, así, esta cousa solidaria. Non falamos moito da solidaridade e hai que volver a recuperar e traballar nela, porque... Non. Sí, unha breve. O que estabais comentando antes, que o que falta é máis cultura, non menos, porque a cultura que permite que as persoas poden pensar. O primeiro que sacrifican é a cultura, nas escolas, nos centros. A cultura que te permite sentir, te permite pensar e te permite ser libre. Entonces, máis cultura, por favor. Nada, deixámoslo aquí, se queredes, salieron algunhas ideas que podemos materializar, si tenemos unha rede de contactos ou que sexa, e obrigadas por vir, tanto a vos como a todos. E agora nada, se queredes facemos unha pausiña para tomar, falar e todo igual, e logo non vos parche de porca que empeza a compañero Manu un caso aparte. Hasta o torneo.